Estamos no Porto de Vigo e aquí ao lado está a oficina da Cofradía de Pescadores, a Cofradía de Pescadores de Vigo, que asocia a 150 persoas que están organizadas en diferentes subsectores. Na práctica, as cofradías de pescadores asocian ao que se chama pesca artesanal, ou pesca de baixura ou do día, porque, bueno, os outros traballadores do mar que traballan pois, en altura e tal, están agrupados noutro tipo de asociacións, como aquí está a Cooperativa de Armadores, por exemplo. Os subsectores esos dos que falaba, na nosa cofradía o máis importante en número é o do cerco. Os barcos do cerco dedícanse sobre todo a pesca de sardiña, surel, son barcos estes que están por aquí atrás, bueno, algúns deles, e esos son barcos do día, normalmente saen e volven no mesmo, en realidade na noite, non? Saen pola tarde e volven a mañá seguinte, vendense directamente as capturas na lonxa. Outro subsector importante é o de artes menores. As artes menores son barquiños pequenos que poden variar de arte segundo a época do ano, a liña, o cordel, as nasas, o marisqueo a flote. Despois outro sector da cofradía é os recursos específicos, se chaman, ou normalmente se recollen os mergulladores, que teñen lanchas pequenas, coas que tamén estes traballan normalmente de mañán, de luns a xoves, capturan sobre todo pois, o que se chaman de recursos específicos, que son navalla, ourizo, son as dúas especies máis importantes da nosa cofradía, e saen pola mañán e venden na lonxa no mesmo día. E o marisqueo a pé, que bueno, son as mariscadoras, que tamén a forma de traballo é similar, pero é ir polas mañáns, aproveitando as mareas, no intermareal, e as especies que capturan son sobre todo a ameixa. Hai dos 150 socios, só 3 son mulleres. Tradicionalmente, certos subsectores xa estaban moi masculinizados xa de antes, como o sector sobre todo o cerco, os artes menores, e as mulleres estaban máis dedicadas ao marisqueo a pé. Pero na nosa cofradía, as últimas mariscadoras xubiláronse haberá 4 ou 5 anos, por exemplo, no marisqueo a pé, ao que pertenzo, o subsector que pertenzo, só quedamos homes. As cofradías de pescadores son unha organización cooperativa medieval. Nós non conservamos documentos, pero hai cofradías que sí conservan documentos do século XIII, incluso, e tal. Se chamaban, polo que teño entendido, se chamaban antes gremios de mareantes. Despois, na época moderna, pósitos de pescadores, durante o franquismo, pasaron a chamarse cofradías de pescadores. No caso de Vigo, a historia máis ou menos é eso, nós conservamos así unha certa memoria histórica dos principios do século XX, cando se chamaba pósito de pescadores. Despois nos anos 40 se refunda coa nova terminoloxía de cofradías de pescadores. E claro, durante esa época aglutinaba a case todos os traballadores do mar, non? Pero claro, o Porto de Vigo foi crecendo, e xa, un pouco que contaba antes, nos anos 60, a cofradía xa non, claro, faise tan grande o volume de negocio e tal, a cofradía non dá para representar a certos sectores, por exemplo, a flota de altura, as aguas interiores, que se chaman,
son competencia das autonomías. Entón, cada autonomía ten a competencia sobre as súas augas, que son onde a maioría dos socios da cofradía pescan ou marisquean. Entón, cada comunidade autónoma fai unha lei propia, a de Galicia é do ano 93. Claro, é unha lei de pesca que trata de integrar a propia idiosincrasia, non, do sector, e, pois eso, organizándose co tema autoorganizado, pero en colaboración coa administración. Se lle recoñece ás cofradías que son entidades de dereito público, que significa que, claro, nós como cofradías estamos obligadas xa que ademais exercemos a nosa actividade en dominio público, estamos obligadas a colaborar coa administración, pero tamén, no outro sentido, a administración está obligada a contar con nós cando vaya a facer legislación pesqueira e tal que nos incumba, está obligado polo menos a consultar. Tamén a Cofradía de Vigo é como todas as cofradías, pero ten as súas cousas especiais. Unha delas é que estamos nun porto de interese estatal, precisamente polo seu volume de pesca fresca que move. Entón, claro, un porto destas características necesita un montón de infraestructuras, e, claro, eso como afectou, pois, eu non estaba daquela e tal, pero entendo que, bueno, polo que contan e tal, que sí que afectou moito a pesca litoral, o marisqueo, eso, gran parte da costa de Vigo, do litoral de Vigo, está selado, o sea, está construído con cemento por encima. E despois, o que queda, así nos dous extremos, non tanto para fora da ría, pero si para dentro da ría tamén, se non está selado, está partido, non? O sea, hai infraestructuras que cortan praias, etc. Entón, claro, afectou, pois sí, afectou moito, claro. Entendo que, claro, o porto necesita de facer unhas infraestructuras para dar servicio, pero claro, eso ten un coste. O exemplo máis claro é o do Recheo de Bouzas, claro. O Recheo de Bouzas, claro, lle dá servicio á cidade, non? Todos sabemos o que supón Citroën para a cidade, e o traballo que xenera, pero claro, eso está construído en riba dun banco marisqueiro que era moi productivo. E nos anos 80, por exemplo, e tal, non se calculaba. As cofradías en xeral teñen varias funcións. Hai un pouco de confusión, porque claro, a xente pensa que somos parte da administración, que non, e que somos un gremio, un colexio, non? E non só eso, e tal. Bueno, as actividades que falla a cofradía para os seus socios son eso, bueno, de representación dos seus intereses e tal, o sea, eso sí que funcionamos como un colexio, como un gremio, pero tamén eso é un pouco unha asesoría, non? Unha consultoría, porque claro, todo a pesca artesanal son xente, claro, que ten un barquiño e tal, pero ao final ten unha empresa, porque no que el é un xefe, ten un mariñeiro empregado, ten que pasar uns controis sanitarios, de seguridade e tal. Bueno, pues a cofradía tamén axuda neso. Pero despois tamén ten un papel de xestión, sobre todo dos bancos marisqueiros. O sea, neso tamén nos parecemos a unha organización de produtores, pero claro, non só somos unha organización de produtores. Ademais deso, contamos cunha mariña deportiva que temos en Bouzas, en réxime de concesión, claro, non é nosa. Dar un servicio extra tamén aos socios, de ter un sitio onde ter un barquiño de recreo, que o mar non sexa só traballar. O resto de plazas e tal, pois os alugan, é unha vía de financiación extra. Esa mariña deportiva, nos últimos anos, claro, pensamos en facela non só que funcionara como mariña deportiva ao uso, non? De que simplemente alquilas o teu barco personal e tal, senón que fora tamén o porto base para o turismo mariñeiro. Pero neste caso, co tema do coronavirus, quedaron un pouco parados. Estábamos xusto este verán, esperábamos empezar a arrancar e tal, pero non puido ser. Os 150 socios, as cuotas que pagan,
a porcentaxe sobre as vendas que organizamos na lonxa e despois tamén certos ingresos da Mariña Deportiva e tal, sirven a cofradía para contratar, ter en nómina agora mesmo a 5 traballadores e traballadoras. Eses 5 traballadores, bueno, cada un cumple así, ten as súas funcións. Hai un secretario tesoreiro que un pouco bueno, pues fai labores de un pouco de coordinación e o que leva as contas e tal. Despois hai un lonxeiro que é o encargado da primeira venda da subasta, da primeira venda na lonxa. Que máis, un guardapesca que temos contratado, leva pouco, leva uns meses, que é un pouco, bueno, é un guarda rural que se dedica a, bueno, ir polo litoral e eu doulle bastante importancia a ese tema, porque que non é só para controlar o furtivismo, que tamén, senón que tamén pois, nos sirve de autocontrol, o sea, para vixiar as malas prácticas que poden, non é o habitual, pero pode haber algunha mala práctica do propio sector profesional, que tamén está para controlar eso. E aparte tamén facer un seguimento un pouco de posibles agresións ao litoral, etc. O biólogo, ou asistencia técnica se lle chama, que é un pouco o que asesora sobre temas bueno, pues temas da bioloxía das especies pesqueiras, do estado dos hábitats, do ecosistema en xeral, fai un seguimento, non? A través dos datos de venda, por exemplo, son uns datos moi interesantes para ver cal é a evolución das poboacións, pero tamén fai mostreos in situ. E despois a quinta traballadora está dedicada a eso, a búsqueda de actividades de diversificación, que non, bueno, é a que leva un pouco ao tema da Mariña Deportiva e busca colaboracións, proxectos, etc. Que as cofradías están moi vinculadas con un territorio, e además que é o territorio propio, o sea, a xente que forma parte da cofradía traballa no territorio onde vive. Entón, claro, é unha responsabilidade, pero tamén é así un pouco, é moi bonito, o sea, ter a responsabilidade de coidar un pouco das praias onde te ibas a bañar de neno e estas cousas, pois é unha cousa que me parece destacable. É unha profesión que te permita traballar no teu lugar de orixe e cos recursos autóctonos, non, de onde vives, que non, bueno, que eu polo menos lle dou moitísimo valor. Eso, que os traballos non só se miden en no que cobras, non? Que tamén, pues eso tamén dá satisfacción, vamos.